Esta Semana Santa aumentaron as visitas a espazos naturais protexidos, un 40% máis que en 2016. Os datos foron presentados hoxe pola directora xeral de Patrimonio Natural, Ana Díaz. A directora xeral de Patrimonio Natural, Ana María Díaz, adiantou esta mañá que case 70.000 persoas decidiron achegarse a un espazo natural protexido durante a Semana Santa. Así o puso de manifesto durante a rolda de prensa sobre a influencia de visitas durante a Semana Santa aos Parques Naturais de Galicia e ao Monumento Natural da Praia das Catedrais. Ana María Díaz salientou que o número de visitas se incrementou nun 42% máis respecto de 2016, ao pasar de 48.183 visitantes na Semana Santa de 2016 a 68.747 en 2017. E detallou que 25.824 persoas se achegaron aos seis parques naturais. 18.440 visitaron unha das catro illas do Parque Natural Marítimo Terrestre e 24.483 accederon ao Monumento Natural da Praia das Catedrais. Efectivamente, acaba de rematar unha Semana Santa donde toca facer a avaliación dos resultados deste Plan de Promoción de Patrimonio Natural e decirvos que o resultado non pode ser máis satisfactorio. En termos absolutamente globales, temos tido visitantes nos espacios naturais protexidos de Galicia, e despois pasarei a detallalos, casi 70.000 persoas. 70.000 persoas que supoñen un incremento de un 40% máis das que nos visitaron na mesma Semana Santa do ano 2016. A directora xeral recordou que a comunidade galega conta con seis parques naturais que ao longo da Semana Santa foron visitados por 25.824 persoas, o que se traduce nun incremento do 24% respecto do ano anterior. Durante a Semana Santa, 18.440 persoas visitaron unha das catro illas do Parque Natural das Illas Atlánticas. Con respecto a outro parque emblemático, que é o Parque Nacional das Illas Atlánticas, que, como ben sabedes, o compoñen os catro arquipiélagos de Ciesóns, Sálvora e Cortegada, tamén hai que decir que bate o récord absoluto de visitantes. Ten en conta que tamén aquí está limitado o número de visitas, polo tanto non nos podemos pasar de un determinado número, en concreto, por exemplo, aí a de Cies que a máis visitada ten un tope de 2.200 visitas ao día. Acadáronse, repito, en Semana Santa, un total de 18.440 visitas, o cual supón un incremento de máis de 10.000 persoas que porcentualmente implican o 123%. Díaz López indicou que as cifras recollidas durante este período vacacional avalan a folla de ruta establecida pola actual Xunta, ao poñer en marcha o Plan de Promoción e Posta en Valor do Patrimonio Natural de Galicia, que identifica 17 espazos imán que son enclaves cun alto valor patrimonial, e que, por ser espazos naturais coñecidos e recoñecidos e polas persoas que visitan Galicia, propician un incremento económico inclusivo e sostible, o emprego e o uso eficiente de recursos, a protección ambiental e a divulgación de valores culturais e naturais. A idea é aproveitar o recoñecemento e popularidade destes espazos para convertelos en elementos de atracción de visitantes cara a outros enclaves.